Imos coa información deportiva. Ribeiro homenaxeou a 4 destacados deportistas. Álex Vidal, Cristian Estéfano, Laura Martínez e Manuel Parada foron recibidos polos veciños ribeirenses. A praza do Concello de Ribeira foi escenario da homenaxe que o Concello e os veciños outorgaron a 4 importantes deportistas do municipio polos seus recentes éxitos. Por un lado, Álex Vidal, recoñecido para taekwondista que disputou os Xogos Paralímpicos de Tokio, Cristian Estéfano, campeón nacional e galego de fisioculturismo, Laura Martínez, gañadora da Liga Euskotren de Traíñas, e Manuel Parada, campeón de España de BTT. O alcalde Ribeira destacou a xente pola súa implicación. A verdade é que moitas veces, non sei se vos lo preguntástedes, non? Por que somos Ribeira, por que somos un pueblo? Porque aí na Curota hai un mojón que di que é Ribeira, ou porque temos 27.000 habitantes, ou porque alguén fai 115 anos dixo que era unha ciudad. Eu creo que calqueira de vos diría que va, non é por eso. É porque temos un sentimiento colectivo que nos fai disfrutar do noso, que nos fai mirar hacia dentro e cara aos nosos veciños. Si agora nos dixeran que conseguimos tal cousa ou que Ribeira é o que ten a renta máis alta de toda a Ría de Arousa, pois seguramente nos viría a mente a pensar canta xente todavía falta e ten necesidades. E así sucesivamente, cada logro en infraestructuras non o vemos como algo colectivo. Sin embargo, ali donde non temos tanta importancia, porque a importancia de todos os logros, ese 99% deben ser os deportistas, aos seus adestradores, a súa familia, aí temos ese sentimento todos de pueblo de disfrutar. Laura Martínez aproveitou o seu turno para ter unhas palabras de agradecemento ao Concello, así como a todas as persoas que estiveron durante todo o seu camiño. En primer lugar, quería dar as gracias ao Concello por hacernos este homenaje, ya que reconocer o trabajo de los deportistas es muy importante, porque creo que solo nosotros y la gente que nos rodea sabemos todo lo que sufrimos para llegar a donde llegamos, o incluso entrenando todos los días. Así que muchas gracias al Concello por esto. Y en primer lugar, y antes que nada, quería dar las gracias a mi familia porque ha sido un año muy duro. Solo ellos saben todo lo que he pasado para llegar a conseguir esto. Mis amigos también han estado conmigo. Están aquí algunos y bueno, otros no han podido venir. Pero quería dar las gracias a toda la gente que ha estado conmigo apoyándome y que se ha volcado tanto en mí para poder conseguir esto. Al final, el premio es de todos. Ademais destes 4 deportistas, recentemente tamén foron algúns ribeirenses os que acadaron grandes éxitos no mundo do campo. O concelleiro de Deportes non quiso esquecerse deles. Así que xa sabedes, a través dos grupos políticos, a través do alcalde, a través das redes sociales, cando podades, pois facernos chegar a todos esos ribeirenses aos que non queremos olvidar, porque creo sinceramente que é o que nos alegra o día, abrir o periódico e ver que calqueira deles, co seu sacrificio, pois lograron un éxito. E os demais, que non temos nada que ver, sin embargo, disfrutamos, pois, como si algo tuviéramos que ver, como si levantáramos as pesas, como si lleváramos aos pedales, como si lleváramos ao remo ou consideramos unha patada. Así que, moitas gracias. O alcalde ribeirense fixe un chamamento a todos os veciños para que non dubiden en contactar co Concello para suxerir novas iniciativas e novos nomes relacionados co deporte, como foi o caso de Cristian Estéfano, quen foi recomendado por algúns dos veciños. Pero non podemos olvidarnos, como non, dos competidores de tempo. Iván Parada Novo, Juan Manuel Pérez Parada, e Adrián Pelo, que recentemente se proclamaron campeóns do mundo e cos problemas de axenda non poden estar hoxendía con nós, o día de hoxe con nós, perdón. Bueno, deixarvos a todos os maiores éxitos no futuro, desexarvos sempre, tende por seguro que o povo de Ribeira estará detrás de vós apoiando cada competición, en cada prova na que participedes. Podedes sempre contar con nós. O Concello outorgou un diploma e uns obsequios a cada un dos deportistas. Logo do acto, os asistentes puderon desplazarse ata Castiñeiras, onde inauguraron unha baldosa co nome de Álex Vidal, por iniciativa dos seus veciños.